Don Ramón Otero Pedrallo foi o autor da Guía de Galicia, posiblemente o manual fundamental que tiveron os galegos durante o longo do século XX ou boa parte do século XX para comprender o seu propio país. Otero Pedrallo ensinounos a amar Galicia a través deste libro. A Guía de Galicia foi un auténtico bestseller, digamos, da cultura galega ao longo do século XX. Publicou a primeira edición en 1926 con 38 anos e a última publicóna no ano 65 cando xa era moi vello. Así que quere dicir que a propia guía, que se foi actualizando, foi cambiando conforme Otero se facía maior e conforme tamén Galicia se transformaba. Así que ao longo das súas máis de 600 páxinas temos unha perspectiva enciclopédica, a veces inarranguible, da xeografía galega, pero tamén das súas xentes, dos seus tempos. Como tivo tantas edicións e Otero Pedrallo sempre a estivo actualizando de edición a edición, é como unha especie de rexistro das propias transformacións de Galicia. Así que, desde o ano 26 hasta a última que editou en vida, o 65, vamos a ver como cambian os cultivos, como aparecen os eucaliptos, como aparece a industria, como as cidades medran, e Otero vai contando como son os ensanches todos novos das cidades que van aparecendo. Vemos a aparición dos encoros, de como cambia a súa opinión sobre os encoros, a emerxencia da industria eléctrica, pero tamén as propias paisaxes que el recordaba e que apreciaba e que cambiaban. Otero que nos fai é ensinarnos a paisaxe a través do tempo, ensinarnos como estamos vinculados non só coa paisaxe porque esa paisaxe nos resulte estética e bonita, senón porque é o resultado da acción de múltiples persoas, de múltiples xeracións e moitas veces dos nosos devanceiros nese lugar. Un libro que hoxe en día ainda é perfectamente válido para conectarnos co presente, especialmente se probamos a exploralo en diferentes direccións. Se probamos a abrilo pola páxina 300 ou pola páxina 400 e descubrir de repente o que é capaz de revelarnos sobre un lugar de Galicia que non coñecíamos. Unha mensaxe moi interesante que nos dá a guía é saber que as paisaxes non son unha postal, que non son únicamente unha foto bonita para Instagram, que detrás desa paisaxe está a acción humana, están séculos de historia, están persoas que coidaron dese lugar e que de alguna forma o foron adaptando tamén ao seu modo de vida. A Guía de Galicia nos ensina a que debemos entender a paisaxe como parte do noso legado, parte da nosa memoria e, por lo tanto, coidala co cariño que se me merece a nosa propia memoria, a nosa propia identidade.